necesitábamos dotar a este país de autoorganización. No ámbito obreiro, xérmenes de sindicatos obreiros que despois darán nacemento á intersindical, no ámbito estudiantado organizacións que sirvan como primeiro contacto coa loita nacionalista e coa loita reivindicativa de amplios sectores do estudiantado, e en ese contexto inscríbese ERGA, como se inscriben as comisións labregas, como se inscribe tamén o Sindicato Obreiro Galego. De feito, ERGA pois é a primeira que se crea, non? Creo que é fruto do que era a UPG naquel momento, e non só do que era a UPG, senón eu creo que tamén é froito dunha realidade social que se está vivindo. Pois chegamos ao 68, onde efectivamente había un certo movimento estudiantil, aínda que non moi organizado, e as movilizacións foron en aumento, trouxeron paro, e creo que foi moi importante todo o que ocorriu naquele ano. Eu, despois do 68, tuve que ir a Mili, e no 72 fui a Santiago, pero xa a través de compañeiros que estuveron comigo en todas as movilizacións do 68, pois xa naquele momento estaban integrados na UPG, e eu empecé a participar en ERGA. Na primavera do ano 1971, cara ao final do curso, eu xa logro establecer contacto coa UPG en Santiago. Moi difícil establecer ese contacto porque as medidas de clandestinidade eran moi estrictas e resultaba casi inaccesible un militante da UPG. Pero, en fin, eu trabei contacto con algúns na facultade que daquela se chama Filosofía e Letras, e entón, a finais na primavera de 1971, entro na UPG e entón, efectivamente, deixo o Partido Comunista e atopo sitio na organización que para min definía moi ben o que era o nacionalismo de esquerdas. A creación de ERGA faise basicamente a través dunha decisión que toma o partido. A impresión que eu teño é que a dirección encomendoulle a Mera naquel momento a creación dun movimento estudiantil. Xa facía máis de un ano que deixara a universidade na Argentina, concretamente o último ano que estuve na universidade foi 1971, e supoño que, dado que tiña unha experiencia importante no campo estudantil, pensaron que podía axudar a relanzar unha organización propia ou cercana ao nacionalismo. Amplia, é dicir, non xa só captar membros para a UPG dentro do estudiantado, senón dotar o estudiantado dunha organización propia para a defensa dos seus intereses. Os primeiros contactos que teño son dúas persoas ali, que son Marisa, de Fonsagrada, era dali, e Méndez Santas, o rubio, que lle chamamos nós, que estaba estudiando, se non me lembro moi mal, na Facultade de Matemáticas. Eran os únicos dous contactos que quedaban ligados á UPG. Pero, por outro lado, eu no viaxe da República Argentina, cando que fixera, cheguei aquí a mediados de novembro de 1972, coñecín unha persoa que pertenecía ao Partido Comunista de Brasil, que me dixo que tiña un irmão aquí na Galiza, que coincidía conmigo políticamente, e el tiña un grupo de estudantes no Ferrol importante, un núcleo de xente moi nova e demais, co cuales discutía de política e tiña unha especie de pequena organización. El me puxo en contacto con este grupo, e entre este grupo de Ferrol máis aquela xente que tiña relación con a UPG, ímos a constituir o que é o núcleo primitivo de ERGA. É clave a chegada do que daquela coñecíamos como compañeiro Ramón, que era un home da UPG que chegaba da Argentina con un nivel de conciencia e unha experiencia organizativa moi forte. Creo que se pode decir que era o Mera, o Manuel Mera. Logrou artellar ao redor del a todo un grupo de persoas. A finais do ano 72 coido que cando se forma ERGA.
se despraza algunha persoa de Ferrol, non me lembro quenes eran, mas aqueles que permanecían en Santiago, nos xuntamos no Monte da Condesa, e ali discutimos a creación da organización, cales van ser as líneas sobre as que constituye, o seu carácter celular, e ademais discutimos o nome. Eu creo que o nome o decidiu Mera, é dicir, que saiu del, e os demais asentimos, ergas, antes revolucionarios galegos. Se toman dúas decisións que para min eran fundamentales. Unha, que Erga nace como unha tendencia. Quere decir que non é ainda un sindicato estudiantil, senón que é simplemente un grupo desde o cual ten que agromar ou xurdir un sindicato estudiantil. Xunto coas trabas de estar en un réximen donde non existían libertades, donde era difícil a agrupación do estudiantado, donde as asociacións e as organizacións tiñamos que organizarnos na clandestinidade, na Universidade Galega había tamén carencias moi vinculadas á situación de dependencia de Galiza. Faltaban titulacións, faltaban medios, faltaba que as titulacións estuveran vinculadas ás necesidades reales de toda a economía productiva galega, e iso había xente que empezaba a detectar. E Erga deulle canle e deulle concreción teórica e práctica a loita por facer patente que esas reivindicacións tiñan necesidade en Galicia de ter unha expresión organizada. E había no país, ademais da cuestión económica e demais, unha sensación de discriminación moi forte na cuestión idiomática, identitaria, a veces inclusive de desprezo. Entonces, estaban dadas todas as condicións para que unha forza nacionalista de esquerda, consecuente, atrevida, ganar a sectores importantes da poboación. A partir da fundación de Erga, sí que o campo se nos abriu totalmente. Houve unha recepción por parte do estudantado moi positiva. Erga rapidamente ocupou o terreo e se convertiu na organización máis forte existente en Santiago. Sendo a UPG como é daquela tan unha organización pequena, é capaz de rapidamente, vendo que o modelo funciona, estendelo a todo o país. En Escairón chegamos a ter unha célula de, me parece que éramos 5 ou 6 personas, organizámolas en Erga, e era a xuventude universitaria que había aquí, tiñamos un funcionamento, organizando aquí cousas. No ano 72 aproximadamente, tiña 12, 13 anos, eu empezaba xa a estar en contacto con actividades antifranquistas. En Moaña no Ateneo había un grupiño de persoas interesadas pola lingua, pola cultura, polo país, que viña organizando diferentes actividades. Eu integreime un pouquiño nese núcleo e a través dese núcleo e desa primeira aproximación ás cuestións da cultura galega foi como ao iniciar os estudos en Cangas se me suxeriu a posibilidade de organizar Erga no instituto. Era o curso 72-73. E o primeiro que se intentou foi crear unha estrutura de militantes no Instituto Femenino. No Instituto de Cangas, onde eu estaba con 15, 16 anos, pois chegamos a ser 40 militantes de Erga, todos en torno a esta idade. Comezamos con pequenas frentes abertos, un legal, digamos, que era a creación das comisións cultural, e despois outras ilegais, como redactar pásaos, sabedes o que son os pásaos? Bueno, pois eran como pequenas cuartillas nas que escribías xa libremente sobre calquer cuestión, sobre o noso lema, aquel que era por un ensino nacional, científico, popular e democrático. Por exemplo, explicabas os puntos, atacabas o ensino que había, autoritarismo, bueno, calquer cousa, pero xa desde un punto de vista, xa sin medirnos, porque ao fin e ao cabo era ilegal, o deixabas a través de xente de confianza nas distintas aulas, e o pasado aparecía. Había tamén pintadas en contra da selectividade, convocatorias de asambleas quasi consentidas, pero isto xa foi máis adiante. Unha militancia polo país, unha militancia pola recuperación da identidade e unha militancia tamén pola recuperación da liberdade. Non era contra o fascismo e no noso caso, ademais, pois,
era tamén unha militancia polo socialismo, non? Toma o marxismo como unha forma de análisis, considera que a loita de clases é fundamental, pero que todo eso está dentro dun proceso que é o proceso de liberación nacional de Galiza. No ámbito da Universidade de Santiago apareceron discrepancias nos ritmos que tiña que levar ese proceso en todo o país e mesmo do papel que podía xogar o sector do estudiantado en ese dinamismo, non? A miña chegada coincidiu con un problema con Mera, que bueno, quería darlle outra orientación. Esas discrepancias, esas disfuncións empezaron a resolverse e a canalizarse en unha reunión. A min tocoume con outro compañeiro representar o sector da UPG de Santiago e por parte do Comité Central viñeron Moncho Reboiras. Eu a única vez que vin a Moncho Reboiras pois foi xustamente nunha reunión na casa de Anselmo, en que veo el a afrontar este problema e a tratar de convencernos de que o camiño non era ese, que había que seguir polo que estaba trazado. O papel de Moncho Reboiras para disipar dúbidas, disipar discrepancias e aclarar cal era a dinámica que estaba adoptando o movimento político impulsado por a UPG en todo o país foi determinante. Resolveuse a cuestión perfectamente, sin problemas, e xa nos integramos todos e tratamos de eso, de mobilizar e de facer todo o traballo que ERGA estaba diseñado. Os comités de estudantes foi un produto que surdiu de sectores, de organizacións estatales que non estaban na órbita do PC, o movimento comunista e outras organizacións. O ano seguinte formas ERGA, e entón ERGA volcase tamén nos comités e adquire unha relevancia e un protagonismo. Con reivindicacións que tiñan moito que ver pois co comportamento autoritario de profesores, con déficit de medios, con necesidades vinculadas á capacidade de representación dos estudiantes. Eran un ámbito de primeira estrutura reivindicativa para plantexar os problemas, e ERGA viu unha oportunidade para levar aí a loita nacionalista e a loita contra a ditadura e polas libertades democráticas no ensino na Universidade Galega. Participei nos comités de curso da miña facultade, que era Medicina. Se conseguiu que a xente se mobilizase, fixéronse asambleas e durante a folga pois parouse, como en todos os lados, e penso que a participación foi boa. Había tamén unha estrutura estatal que se acababa intentando dirixir dentro do ámbito do Estado todas as loitas reivindicativas e un certo control sobre elas, e iso provocaba sempre, no caso galego e con ERGA, sempre acababa producindo disfuncións, discrepancias e desavenencias en non poucas ocasións. Os estudantes que sinten unha preocupación pola situación da universidade e que teñen unha mínima conciencia da existencia da nación, que cada vez van sendo máis, xa se integran directamente en ERGA. Entón, os comités van esmorecendo porque perden utilidade. Non é necesario un escalón intermedio entre o estudantado e ERGA. Normalmente o que se facía o que te estou dicindo, a xente sai, se moviliza, protesta, ven a policía, o reprime. O modelo que traio é o modelo de loita que hai en Sudamérica, non? Donde corremos menos risco, vai ter moito máis repercusión e ademais evitamos a represión posterior da policía, que significa cadea, que significa multas grandísimas e que significa que te fiche. E fomos a unhas das rúas de Santiago Compostela, empecé eu, que era o que máis acostumbrado estaba isto, a cortar rúas cruzando coches e ladrillos que había en algunhas obras, e inmediatamente os estudiantes comenzaron a facer o mismo, e así nace todo aquilo que pasou en Chemafuente, porque non ese tipo de protesta non era común aquí. Por influencia e por magisterio do compañero Ramón, Manuel Mera, que viña dunhas condicións, repito, de loita moi intensas en Argentina, pois nós tamén chegamos a practicar
sistemas de defensa frente a represión, pois como eran o coñecemento moi estricto do terreno no que nos movíamos, o coñecemento dos arredores de Santiago, camiñábamos polo monte. Lémbrome, e ademais recordo con bastante frecuencia, unha actividade que se organizou en Erga de uns comandos que non recordo como se chamaban ou como os nombraban ali, pero era algo así como crear comandos de defensa contra a policía. Íbamos por ali os descampaos e facíamos así algo de prácticas de defensa contra a policía. Hoxe recordo así que inxenuos éramos. Para nós a actividade política implicaba sempre facer frente á represión. A represión era certamente intensa. En cualquier conflicto que houberas sempre había persoas detidas, despois sabíase polas referencias cando esa xente salía a comisaría que fora mallada, que fora torturada. Entón, que medidas de seguridade seguíamos? Pois as típicas, as estrictas. Nos reuníamos en grupos pequenos, buscábamos lugares e momentos onde nos creíamos que estábamos a salvo da acción policial, procurábamos acceder sempre a reunións de maneira moi separada, teñamos os chamados nomes de guerra. Que nadie soupese que estábamos integrados nunha organización dese tipo. Cando saíamos a facer algunha acción, unha pintada, repartos de propaganda, pois había as correspondentes medidas de seguridade para ver que todo saíra ben. Se algo non saía ben, entraba en funcionamento o que chamamos un protocolo inmediatamente. Bueno, ben, defendíamos bastante ben nese sentido e realmente creo que non hubo que lamentar caídas estrepitosas. A verdade é que para a situación de represión que había e os poucos medios que tiñamos, creo que se facía bastante. A situación da lingua na universidade tiña, como se soe dicir, luces e sombras. Unha universidade totalmente virada de costas ao país, cun profesorado de procedencia fascista en gran medida, e de feito nos, cando loitamos por introducir o galego, tamén éramos conscientes do que tiñamos de diante, e entón, en determinadas asignaturas ou na maior parte das asignaturas e co profesorado, non nos dirixíamos en galego. Na universidade, as asambleas se facían en castelán, de estudantes. A decisión de que se tiñan que facer en galego, que había que defender o galego, foi un debate dentro de Erga. Foi o primeiro debate importante dentro de Erga. A importancia que tiña ser coherente na cuestión idiomática. Eu lembro unha asamblea con 500 personas na aula de bioloxía na Facultade de Ciencias no campus en Santiago, donde a primeira vez que eu pedín a palabra para falar en galego, recibín un abucheo absolutamente impresionante e tuven que intentalo hasta 3 e 4 veces para que me deixaran falar. Foi precisamente ese tesón que tiñamos en moitas ocasións os militantes de Erga para facer presente o noso idioma como un idioma habitual de comunicación na universidade, o que pouco a pouco foi generalizando esa práctica. En realidade, a loita cultural era complementaria para nós. Nas cidades sí que había un movimento cultural moi importante, que era o que desenvolvían as asociacións culturais. Por tanto, a posición cultural tiña lugar para min, por exemplo, en Ouriense de Ourense, pois na Asociación Cultural de Vigo, en Santiago, no Galo, pero estrictamente como Erga, centrámonos moito máis na problemática universitaria e na formación ideolóxica de esquerdas. A propaganda era prácticamente a función principal. O lume era un instrumento ideolóxico que era moi importante para crear discusión, para crear interés nas cousas que había que ler e que había que tal. O chamado aparato de propaganda era realmente rudimentario, consistía nunha dinamita. Esa dinamita, claro, gastábase a rede atea de imprimir, gastábase e moitas veces a sustituíamos por un pañal da miña filla. En algún tempo tamén a cheguei a ter agachado no monte, pero ese era o gran aparato de propaganda que tiñamos, unha dinamita, e nos pasábamos tempo e tempo dándolle o rodillo para sacar 100, 200 exemplares, xa como moito, porque era un traballo bárbaro, tiñamos que facelo cun Olivetti, facíamos os clixés, moitas veces había erros, había que tachar, había que tapar con laca. Despois eu traballei con multicopista.
É dicir, na Facultade de Medicina, outro rapaz e eu quedábamonos toda a noite, traducíamos ali, e ali facíamos os boletins e ali facíamos os panfletos e toda a cuestión. Erga vai prestar unha axuda a outras organizacións de tipo nacionalista que se están formando naquele momento. Moita xente da que estaba na universidade, pois era do rural. Estes estudantes, unha vez que abandonaban a universidade, por vacacións ou polo que fose, volvían ás aldeas, volvían ás vilas, volvían ás cidades, e entón ali van a levar adiante un traballo de apoio a outras organizacións que xa non eran estudantis. Os comités de axuda á loita labrega nacen de Erga. Fomos moitos os que colaboramos de forma activa a impulsar os comités de axuda á loita labrega, donde prácticamente todos os que tiñamos algún vínculo co mundo rural, etc., colaborábamos de forma moi determinante, moi activa en darlle esa expresión organizada nos distintos ámbitos, sexa no mundo cultural, sexa no mundo labrego, sexa no mundo obreiro, non? Recorre unha manifestación en Carballo, nas playas de Carballo, que cargou a policía duramente, que levaba uns zocos, o zapato menos apropiado posible para escapar dos policías, e me levaron en volandas dous compañeiros. E, bueno, había quen se decía, a esquerda nacionalista se reía de nós e con nós, e decía, viaje usted con la NPG, porque íamos a unha e outra campaña, según outra na Coruña, bueno, distintas. Éramos xóvenes, tiñamos tempo, e éramos militantes. Terra clara e escura, ingrata e nobre, terra probe, sinxela e complicada, raíz nativa teito que nos cobre, na indiferente xorda patria amada. Non podemos dormir aunque a canseira nos peche o corazón ollo semente. Temos que despertar en esta xeira, berrarlle a todo mundo, a toda a xente. Empecé a militar en Erga no curso 78-79 no Instituto de Zaleta da Coruña. Realmente a xente de Erga era o único movimento estudiantil que funcionaba naquel momento. Eu era moi nova, casi foi en segundo de BUC cando me acheguei por primeira vez. Participei moi activamente nas loitas estudiantís que houve no Instituto, incluso un bautismo de lume, se se quere chamar así, foi o feito de que fun suspendido por falar galego nas clases, e iso desencadenou unha loita moi forte no instituto que ademais acabou estendendo a todos os institutos de Coruña. Daquela xa había loitas bastante potentes a nivel estudantil, se mesturaban ademais un pouco o que era a loita política ca loita marcadamente sobre temática estudantil. Erga sempre se opuxo ás trabas selectivas, a todo tipo de trabas selectivas, non só as probas de acceso á universidade, mas tamén a selectividade de índole económica. Todas estas trabas selectivas estaban pensadas para facer de filtro, para evitar que chegase ao ensino superior persoas provenientes das clases populares. En realidade, Erga supuña todo eso porque estábamos a punto de dar un salto, que era o salto da integración por fin masiva dentro do que era o ensino, tanto o ensino a nivel de secundaria como o ensino universitario. Calquera límite que nese momento se puxera significaba que había toda unha serie de xente que non iba a poder chegar e, polo tanto, que a equidade iba a desaparecer, que xa non existía, e a nosa esperanza era que poidera existir algún día. Que tipo de manifestación se facía? Pois de todo tipo, folletos en contra da selectividade, primeiro ilegais, logo legais, temos falado tamén na radio, aquí en Santiago, e despois había un ambiente no que se falaba en contra da selectividade pois entre clases e nos recreos. Campañas máis intensas, máis fortes, probablemente se desenvolveron entre os anos 76 e o 80, que tiñan que ver
pois co aumento, por exemplo, das tasas universitarias, que neses 5 anos triplicáronse, hai que entender o que iso supoñía do punto de vista económico, e tamén que tiña que ver co feito de que houbo reiterados intentos a través das leis de autonomía universitaria e de reforma universitaria de asentar precisamente ese modelo de selectividade, fundamentalmente a través das probas de acceso, pero tamén da selectividade económica. A selectividade respondía a esa idea central por unha banda e, sobre todo, foi un motor importantísimo para favorecer a consolidación de ERGA como unha organización de referencia no movimento estudiantil galego e, sobre todo, no ensino medio, donde ata entón estaba prácticamente ausente. No curso 78-79, estando en Noia, cursando COU no Instituto Virxe do Mar, nese curso se produce un movimento en toda Galicia de loita contra a selectividade. Desde o Instituto participamos moi activamente, a min elíxenme para representar os alumnos de COU, e teño, digamos, contactos con outra xente en Galicia, non só de ERGA, sino representantes estudantis diversos, e ese é o inicio dun contacto intenso que logo, cando veño a estudar a Santiago no curso seguinte, pois fai que ao entrar na Facultade de Económicas pois xa, digamos, me integre de maneira máis formal na estrutura de ERGA. Eu estaba estudando na Facultade de Filoloxía, era entrei no ano 75 e no ano 76 ingresei na organización. Chego á universidade no ano 77, foi o primeiro ano en que en medicina houve números clausus. Organizamos unha loita moi forte, un peche en medicina contra os números clausus, pechados durante varias noites hasta que nos botou a policía. Curiosamente conseguimos botalo, crearon unha especie de sección delegada na que a xente que non entrara por nota, pois foi a clases de medicina en económicas. Eso foi un bo comenzo para ERGA, en medicina ese ano. Veías que había que organizarse, que era a única forma de cambiar as cousas. Evidentemente, tamén tiña claro que tiña que ser unha organización nacionalista. E, ademais, na miña facultade, realmente era a organización que tiña peso e que movía as cousas. Bueno, o primeiro congreso de ERGA foi un momento moi especial, non? Porque culminaba toda unha trayectoria de avance sostido desde o nacemento da organización nos primeiros anos 70 ata o 78, non? Con dúas asambleas previas, non? No 76 e no 77, non? Celebrouse nunha situación de quase clandestinidade na Facultade de Económicas de Santiago. Eu creo que aquel foi un momento onde efectivamente ERGA poido presentarse ante o estudantado e o conxunto da sociedade pois, como un actor importante do nacionalismo, non? Como organización máis sólida, máis cohesionada, con presenza no ensino público, no ensino privado, no ensino universitario, en todos os campos, con presenza moi abultada no ensino medio. Ver que toda aquela xente era xente de ERGA e tú estar ali no medio daquilo dábache moitísima moral. Recordo o momento do congreso e os actos previos e posteriores de entrega de carnés os militantes da organización, etc., que eran actos pois prácticamente masivos, non? Nas facultades, nos institutos, etc. Un momento especialmente doce para o nacionalismo e para ERGA, non? E eu vivín ademais con moita satisfacción porque tiña a sorte de ser o primeiro secretario xeral daquela organización. Significativa foi o debate alrededor da necesidade dunha organización única de estudantes galegos. Esta era unha opción, unha alternativa na que ERGA viña traballando en había tempo. Xa no ano 76 se formula esa necesidade de avanzar cara a unha organización de masas, unha organización ampla, reivindicativa, que agrupase
a totalidade do estudantado galego sobre a base do poder das asembleas, que se sintetizaba tamén ese eslogan de todo o poder para a asamblea. Lamentablemente non tive unha plasmación práctica nese momento, mas eu estou por asegurar que o que posteriormente, anos despois, foron os comités, debelle moito tamén a esa formulación que xa nos anos 70 fixera erga da necesidade de unha organización galega reivindicativa de masas que defendese un ensino ao servizo do país. Eran momentos onde non se podían dar as clases en galego e eran os estudantes de erga os que lle reclamaban aos profesores que deran as clases en galego. E eran os profesores os que iban a falar coa dirección para pedir permiso para dar as clases en galego. E era o Ministerio que lle prohibía aos profesores dar as clases en galego. Nós fomos os primeiros en reivindicar que os exames se puderan facer en galego e fixemos os primeiros exames en galego. Foron constantes as loitas e constantes os conflitos. No ámbito estudantil foron salientables a que se produciu na Coruña a partir do suspenso a un militante de erga, Francisco Jorquera, no Instituto Zalaeta, que finalmente se estendeu a outros institutos da cidade. Posteriormente, no caso de Pontevedra, outra compañeira militante tamén de erga, Luisa Lavandeira, que foi inicialmente suspendida e logo sancionada, que se intentou evitar que pudese matricularse mesmo en COU tamén por uso da lingua. E no ámbito do profesorado foron moi coñecidos os conflitos do Colexio do Foxo na Estrada e do Colexio de Dices Rois. E ademais houve unha actitude, podemos decir, de ensañamento a través de sancións a unha compañeira militante nacionalista como Xosefa Bamonde, a que se apartou da docencia por dar as súas aulas en galego. Por tanto, foi un proceso longo, pero tamén grazas a esa constancia e a esa perseverancia se conseguiu avanzar. E alá era a expresión non só da reforma, do triunfo da reforma política, sino do impulso que lle daba esta reforma o sector, digamos, máis conservador ou máis directamente ligado ao franquismo. Non se avanzaba realmente na xestión democrática da universidade. A lei abría claramente a porta á privatización da universidade e a existencia de universidades privadas que competisen vantaxosamente coas universidades públicas. Por tanto, non contemplaba obxectivos que para nós eran incuestionables na universidade do momento, non só en termos de presencia do estudantado na dirección da universidade, abogábamos porque tanto os estudantes como os profesores como o personal de administración e servicios participaran na xestión, sino por impulsar, digamos, unha maior galeguización da universidade e unha docencia, digamos, aberta a chegada de estudantes procedentes de todos os sectores, e entendíamos que estes criterios básicos non eran cumplidos pola LAU. Todos estes elementos fixeron que erga e o movimento estudantil no seu conxunto se opuxesen á lei de autonomía universitaria, que non chegaría a ser aprobada e que logo a retomaría xa o Partido Socialista unha vez que gaña as eleccións, co que se chamou Lei de Reforma Universitaria, en parámetros bastante parecidos. No curso 79-80 hai un conflito que ten que ver coa suba das taxas universitarias por un lado, importante, e por outro lado tamén coa carestía dos pisos, que viña a coincidir coa falta de residencias universitarias públicas. Ese conflito foi controlado, dirixido por organizacións da esquerda española e por organizacións españolistas que o orientaron fundamentalmente contra a suba dos pisos. Nese momento erga entendeu que esa orientación non era adecuada, que o que se pretendía era dividir as clases populares porque sabíase que os propietarios dos pisos eran tamén parte das clases populares. Si recordo que a postura que mantivemos nós, que a cal eu non estaba moi de acordo xa daquela, era que evidentemente quen tiña os pisos era xente que estivo na emigración, que tivo que traballar, que entonces que esa xente que había que apoyala. Como consecuencia de todos estos temores, erga ao principio non participaba no conflito dos pisos. Esa postura penso que mantela
tivo uns custos moi grandes para a organización. Foi duro mantela para algúns, porque non estábamos de acordo, houve que discutila moito. E seguramente cunha posición excesivamente ideoloxista, excesivamente ríxida, non se soubo ver a potencialidade que tiña esa loita intentando orientala para a demanda de que houvese residencias universitarias públicas, un número suficiente de prazas. Eu creo que esa falta de enfoque para poder, mesmo combatendo moitas das posicións erróneas do españolismo, conseguir reorientar ese conflito, creo que lle tivo algúns custos a erga, non? E despois viuse que a longa, polo menos nese período seguinte, a xente empezou a deixar erga un pouco de lado, non? Fíxose unha autocrítica moi importante, había que corrixir a forma de abordar a participación na loita estudiantil e iso levou a unha reconsideración das responsabilidades, non? E a min propuxeronme precisamente responsabilizarme dunha nova etapa de erga no curso xa 80-81, a principios do curso 80-81, que tiña como idea intentar recuperar o papel motor de erga no movimento estudiantil, recuperar unha forma de traballo e un discurso que pudese conectar con ese movimento estudiantil que era moito máis poliédrico, donde se consideraba que unha lógica de confrontación digamos excesivamente radical entre nacionalismo e españolismo podía desembocar nunha marginalización de erga que fora en parte o que ocurrira no curso anterior. E entón, con esa idea de recuperar unha dinámica diferente, con maior capacidade de penetración, pois promoverase un cambio na dirección de erga e en concreto propuxéraseme a min a responsabilidade nacional. O segundo congreso de erga coincidiu 2 meses despois do 23F. Ese congreso fora prohibido por orden gobernativa. Claro, neste contexto do 23F volveu a surxir a represión realmente, non? Quixéramos organizalo, pero foi duramente reprimida a realización deste congreso. Lembro que no entorno da Alameda, non? Intentáramos facer unha protesta contra ese impedimento que non tiña ningún sentido nun país que comenzaba a ser democrático. Lembro que houbera unha carga policial bastante dura. Lembro que algúns fomos detidos, que pasamos pola comisaría e que estivemos un día e pico hasta que nos sacaron dali. E lembro moi pouco máis da disolución. Despois, felizmente, fruto desa protesta e do incómodo que resultaba para o poder naquel momento decir que os estudantes non podían organizarse en Galicia como eles quixeran, pois que finalmente o congreso foi autorizado e pudemos celebrarlo aquí na Facultade de Económicas de Santiago, non? Un elemento recurrente de debate era se erga debía de ser unha organización reivindicativa estudiantil independente das forzas políticas do nacionalismo, aínda que tivese referencias aínda que referenciada ese proxecto político, ou se debía de ser o Frente Estudiantil do que naquela era a NPG. Que factores influían nese debate? Pois debatir que era o estudantado. O estudantado pois non é obxectivamente unha clase social, é un grupo social do que forman parte persoas de distinto estrato social con distintos intereses, e iso pois obrigaba a debatir un pouco ese quen somos, de onde vimos, onde vamos. Algúns plantexábamos que o lóxico sería que erga se especializase como unha organización estrictamente estudiantil de carácter nacionalista e reivindicativo de xeito principal, e o Frente Estudiantil da NPG posiblemente non tiña
moito sentido a súa existencia porque se solapaba en boa medida con isto e, polo tanto, procedía a súa desaparición. Había outras persoas que consideraban que, tomando en conta esa duplicidade, o que había que facer era convertir a ERGA no frente estudiantil da NPG, é dicir, no brazo estudiantil da organización política. Hai unha liña que entende que hai que adaptarse mellor ao sistema, digamos que a reforma política pois está afianzada e, por tanto, hai que facer un traballo máis, se se quere, de conexión coa sociedade, e todo eso significaría unha apertura de masas, unha línea que finalmente é derrotada, digamos, e hai outra línea que interpreta que por esa vía non se está facendo o que quere o poder e que perderíamos, digamos, a especificidade nacional, etc. E esta línea pois aposta por un traballo, sí, de conexión coa sociedade, pero de defensa firme dos principios, e esta línea que triunfa. Eu creo que iso é o que está no segundo Congreso de ERGA. Esa disyuntiva dou lugar a un progresivo enfrentamento no interior da organización que se plasmou finalmente nunha escisión que se dou ao mesmo tempo que se dou no ámbito político, na NPG e na propia UPG. Autoexpulsados, creo que nos denominaron autoexpulsados. Que fomos expulsados, pero bueno, eso son disquisiciones teóricas. Nas reunións posteriores eu vin que había unha diversidade ideolóxica demasiado grande, había xente que ficaba máis na socialdemocracia. Eu creín haberme ido pola esquerda, pero o resultado desa escisión foi que se foi xente pola esquerda e se foi xente pola dereita. Me din conta que esas organizacións non estaban en aquel momento, non digo que posteriormente sí, posteriormente crearon cousas, pero en aquel momento non nos estábamos reunindo para crear algo, senón para combater algo. O sea, se falaba máis da UPG que de que íamos a facer nós. Entonces fun algunha, pero deixei non seguida. E, bueno, supuso unha ruptura de militancia, por a miña parte, unha ruptura personal, unha crisis personal grande. Non sei, unha volta atrás. Para min foi unha volta atrás, un parar algo que despois, digamos, hai que volver outra vez a empezar as cousas, non? Se produce un abandono por parte de algúns compañeiros que debilita a organización cara ao futuro, e, por tanto, coloca os anos 81 e 84 como anos moi complicados. Na miña etapa como secretario nacional de ERGA, pois gardo máis recordos da miña participación como militante en moitas loitas, en moitos conflitos, que o meu traballo vencellado exclusivamente a miña faceta como secretario nacional. Pero creo que foi unha etapa moi importante para perfilar o que iba a ser despois o movemento estudiantil galego, lóxicamente por un traballo colectivo. A partir das loitas contra a lei de autonomía universitaria, das loitas contra a universidade, contra a lei de reforma universitaria, iso fai que se vaya xerando unha dinámica unitaria con algunhas outras organizacións que vai callando nestes comités de facultade, que inicialmente non son máis que, podemos chamarlle así, coordinadoras das forzas políticas que tiñan presencia na universidade, das forzas políticas da esquerda que tiñan presencia na universidade, nacionalistas ou non, aínda que nunha posición non belixerante xa naquele momento co nacionalismo, como pode ser o caso do MC. Optouse pola creación dos CAP, sobre todo pola necesidade de ter masa crítica suficiente para contestar as consecuencias da aplicación da lei de reforma universitaria, opoñer a ese modelo un proxecto de universidade alternativo a caído a realidade galega e a necesidade de aglutinar a todos os estudantes que apostaban por esa alternativa frente ao perigo de que se apostase por unha institucionalización do movemento estudantil.
o éxito dese mecanismo vai fortalecendo nunha dinámica propia os comités abertos de facultades. Por tanto, Erga aposta claramente porque nun momento clave como é a aplicación xa da lei do previsto na lei de reforma universitaria, as eleccións ao claustro constituinte se fagan con esta nova estrutura que son os comités abertos de facultade, que progresivamente se van perfilando como unha organización nacionalista. No programa co que os comités se presentan ao claustro constituinte da universidade, claramente falase xa dunha alternativa galega en parámetros nacionalistas, e a partir de aí o decantamento cara a posición nacionalista se cada vez máis claro, non? Aí elaborouse o que era o manifesto dos CAF, estas plataformas abertas que pululaban por toda a nación e nos diferentes estamentos universitarios, pois participaron no que foi o claustro constituinte, un éxito rotundo naquela altura, e na elaboración da alternativa para a sociedade galega. Cando se celebra o cuarto congreso de Erga, eu accedo á Secretaría Nacional. Estamos en pleno período de consolidación dos comités abertos de facultade dentro da universidade e de creación dos primeiros comités abertos de estudantes xa cara aos outros niveis educativos. Para nós ese é un obxectivo fundamental, tan fundamental como que no momento en que eu estou accedendo xa hai toda unha serie de persoas que, como a min, están formulando a evolución necesaria no movimento estudantil. É dicir, somos Erga, pero pensamos que neste momento o que estamos facendo a través dos comités abertos de facultade non é un proxecto de carácter táctico, é unha estrategia, a nova estrategia dentro do nacionalismo e a nova estrategia dentro do movimento estudantil, é dicir, plataformas amplas de unión de forzas, completamente abertas a calquera persona que desexara participar nelas e que, polo tanto, esa iba a ser realmente a estrategia que tiñamos que continuar a partir dese momento. Erga presentábase nesa época con un folleto breve pero enormemente claro, que se resumían nese eslogan tan coñecido dun ensino nacional, científico, democrático e popular. Un ensino nacional no sentido de que o galego fose a lingua vehicular, que contribuíse á normalización da nosa cultura, que contribuíse a un coñecemento e unha comprensión do mundo desde unha óptica centrada en Galiza, pero un ensino que estivese tamén planificado en función das necesidades de desenvolvemento endóxeno de Galicia. Posicionándose porque os contidos educativos estuveran adaptados á realidade sociocultural e económica do país. Unha loita pola democratización das institucións de ensino, tanto nos institutos como nas universidades, reclamando a participación directa dos estudantes nos órganos de dirección. Un ensino científico frente ás ensinanzas dogmáticas de pretender inculcar aos estudantes verdades como se fosen dogmas relevados, polo tanto, cuns métodos de aprendizaxe científicos. Un ensino no cual houvese unhas condicións de acceso para as clases populares máis fácil. Durante demasiados séculos a educación foi algo estrictamente para unha serie de elites, totalmente marxinada o que era a masa da nosa sociedade. O feito de popularizala non solamente significaba o acceso dun número importante de persoas por fin á educación, sino tamén o acceso da cultura popular á educación, que era tan ou máis importante que o que simplemente hasta aquel momento se consideraba o que se podía impartir dentro da educación. E eu creo que ese lema, polo tanto, respondía e explicaba moi ben o que significaba Erga. Logo ainda se ampliou engadindo laico, coeducativo e obrigatorio até os 18 anos, pero creo que en calquer caso son lemas que encarnan perfectamente o proxecto polo que traballaba Erga. E ainda agora podíamos seguir con ese lema porque sigue vixente e cada día vai a estar máis aínda, máis vixente, e haberá que seguir reivindicando.
Unha das primeiras movilizacións nas que participei eu e nas que participábamos pois casi todas as persoas que no ensino medio tiñamos algunha inquedanza en Vigo eran as loitas en exixencia dun carné que lle permitira ao estudantado de ensino medio e ao estudantado que iba á Universidade en Vigo, ao Colexio Universitario de Vigo, pois ter un transporte moito máis barato. Foron unhas loitas moi duras. Eu lembro o asalto que se produciu por parte da policía ao Instituto Colla 2 de Vigo. Incluso se chegou nun día a que Vigo quedou sin autobuses porque todos os que tiñan foron pois ou pinchadas as rodas ou outro tipo de accións e non tiñan repostos. Temos que enmarcalo nun momento non que en Vigo se estaba producindo o desmantelamento do sector naval, gran parte do estudantado éramos fillos do sector naval e que provocou tamén, é certo, unha radicalización que o mellor hoxe se pode considerar que determinados aspectos pois eran exagerados, pero tamén eu creo que respostaba fundamentalmente ao binomio acción-reacción, é dicir, había movilizacións por parte do estudantado, había cargas por parte da policía. Eu trasladome a estudar a Vigo, ao que era laboral, de aquela xa se chamaba Cei Manuel Antonio no ano 86. Ali era diario o movimento e a actividade que había, as movilizacións e as actuacións que se facían, e foi como entrei en contacto con movimento estudiantil. Unha das persoas de referencia que estaba no centro era Bernardo Valdés. Bernardo, xunto coa xente que estaba no seu entorno, é, dende logo, a persoa que mellor recordo de toda esa etapa, porque despois había outra xente que non estaba, que non era estudante da laboral, pero que sí, tiñamos moito contacto con el, como podía ser Duarte Correa. E afiliome a ERGA como organización estudiantil do bloque, que era naquel momento integrada no bloque. Tería 16 anos, estaba estudando no Instituto Público, estaba en Pontareas. Había unha serie de protestas, foi a primeira vez que escoitei falar precisamente de ERGA. Era un pouco a voz da xente da miña idade a que se quería expresar a través dunha organización estudiantil. Pois exactamente, a miña primeira movilización foi reclamando calefacción no instituto. Non tiñamos mantas, non había calefacción e cortáramos a autovía que pasa por debaixo da Universidade Laboral do Cei Manuel Antonio e fixéramos, a verdade é que unha movilización importante. Ese sí que foi o meu primeiro contacto con unha loita reivindicativa, con ser consciente de que podes conseguir algo, que podes transformar algo a base de moverte, a base de implicarte dunha maneira directa, porque a semana seguinte tiñamos calefacción, é dicir, solucionouse prácticamente de inmediato. Decidimos levar adiante unha campaña de promoción do uso do galego. A dirección do centro decide expulsarme, formalmente non en si polo conteúdo da campaña, sino polo lugar de colocación dos cartaces. Segundo dicían eles, en lugares onde non estaba permitido colocar cartaces. Nos decatámonos inmediatamente que isto é unha excusa, porque ali se colocaban cartaces de todo tipo. Se pon en marcha unha campaña para denunciar esa expulsión. Comenzamos unha folga do centro, creo que con un apoio prácticamente unánime conxunto do estudantado, con asambleas masivas. Eso dá lugar a que a Delegación de Educación cambie a expulsión por unha sanción temporal, con dereito a estar no centro e con dereito a facer exames, ademais, que era algo que non tiña, a primeira sanción era de expulsión definitiva, xa non podía pisar máis o centro, non tiña dereito a facer exames. O Burgo foi unha residencia para xente con menos recursos, que hoxe en día non pasaría ningún parámetro de calidade. Ali tamén convivían as ideas máis avanzadas, non? Había moita xente nacionalista. Tiñamos un réxime prácticamente de autoxestión que nos fomos impoñendo frente aos intentos de control por parte do rectorado naqueles momentos. Eles vían ali un foco importante de actividade nacionalista e pretenderon abortalo de todas as maneiras. A principal foi cunha decisión que, lóxicamente, se os mires desde un punto de vista de calidade de vida, é necesario, como sería facer unha residencia nova, pero con uns procedementos inadecuados.
As loitas máis importantes foi cando intentaron derrubar os barracóns para facer unha residencia que ainda non sabíamos moi ben como iba a ser, non tíamos garantías de que se facilitase a residencia daquelas persoas con menos recursos como viña sendo o Burgo das Nacións. Nós queremos unha negociación con papéis firmada non de palabra de que a nova residencia vai a seguir sendo para xente con menos recursos. Se a nova residencia costa 15.000 pesetas, a nós non nos vale de nada porque eso non vai a ser para xente con menos recursos, vai a ser para unha clase social de máis poder adquisitivo. Hai que sacrificarse por un bon motivo. Unha boa causa, o sea que temos que seguir aquí hasta o final, aunque botemos aquí todo o mes, non importa. Atopándonos ao mesmo tempo con un reitorado moi prepotente, con unha incapacidade de diálogo, pois eso deu lugar a un proceso de reivindicación e de loita estudiantil moi potente naqueles momentos e que serviu basicamente baixo a excusa de defender o modelo do Burgo, reivindicar un modelo de autoxestión das residencias universitarias e reivindicar un sistema de residencias universitarias públicas que facilitasen o acceso da xente procedente das clases populares con menos recursos á universidade. Non tenes plaza, fora do Burgo! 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 Sube para arriba, nena. Este que se debe para afuera. Ante o clima de tensión, medo e represión que se está vivindo na universidade, sobre todo por parte de colectivos cuns puntos de reivindicación para solucionar unha problemática como pode ser o Burgo, como pode ser matemáticas e bioloxía, nos plantexamos a necesidade de que a Xunta de Goberno da Universidade tomase en consideración o asunto. Seguidamente, o mesa que preside a Xunta de Goberno dixo que non procedía a tal asunto. Xunto con outras escolas, e aí hai que salientar a Escola de Magisterio de Ourense e a Escola de Magisterio de Santiago, desenvolvemos no curso 85-86 unha folga de 4 meses en contra da reforma educativa do PSOE, porque considerábamos unha agresión contra aqueles que íamos ser mestres, porque desaparecía 7º e 8º de ESB, que o que neste momento primeiro e segundo de ESO, e iso ia significar unha reducción moi grande nos dereitos e na posibilidade de optar ao traballo dos titulados de magisterio. Elaborou unha tabela reivindicativa na que se pedía o corpo único de ensinantes, a gratuidade do ensino de 0 a 6 anos e a obrigatoriedade daquela era preescolar de 4 a 6 anos por aumentar os investimentos nos orzamentos destinados ao ensino. A greve durou 6 meses. A línea que levou ese gobierno estatal basicamente era a línea que marcaba ERGA e as escolas de formación profesorado galegas. As movilizacións do 86 e 87 nós temos moi claro, e a historia nos está dando a razón, que foron provocadas polo propio goberno para que no momento en que aplicaran a súa política educativa do ensino medio, que iba a significar unha gran privatización, o movimento estudantil pois xa non existira. Entón, de súpeto, en Vigo e no conxunto de Galicia empezamos a ver que había unha gran repercusión nos medios de comunicación, fundamentalmente en El País e na televisión española, de movilizacións que acontecían en Madrid. Protagonizada por personas curiosamente moi próximas ao Partido Socialista, é dicir, personas do sindicato de estudiantes que naquel momento pois
militaban no propio Partido Socialista e estaban liberadas de facto polo sindicato de estudiantes que comenzan a facer unha campaña en todo o ensino medio pois para mobilizar os estudiantes con consignas sempre traídas de Madrid, incluso con propaganda traída de Madrid. De efecto eran liberados que viñan que ni siquiera eran galegos nin vivían aquí. E que sobre todo che viñan con aquela película de que o nacionalismo único que facíamos era disolver a unidade internacionalista entre todos os estudantes e que o que había era que crear unha organización, curiosamente, que non fora nacionalista, pero que tiña que ser española. Nós o que facemos na altura é facer unha convocatoria aberta, dirixímonos aos estudiantes en Vigo en concreto, que eu lembro dos distintos centros de ensino, para facer unha asamblea aberta a quen queira participar. Eso dá lugar ao comenzo dun proceso de carácter asambleario, digamos, no cual se reúnen asambleas da maior parte dos institutos de Vigo e a nivel galego fórmase a Plataforma Aberta de Estudantes de Galiza. Construímos unha tabela reivindicativa de carácter galego de cara a presionar a Consellería de Educación e negociar con ela. Quinto, impón unha dinámica propia do estudantado galego, pois vivimos unha realidade social diferente. Para obter ditos fins consideramos que o modelo de organización debe basearse. Son reivindicacións basicamente de carácter sindical, podemos entender, referida a recursos, dotación de recursos para os centros, de profesorado, de laboratorios, material técnico no caso de CP, este tipo de cousas. E ben, eso dá lugar a grandes mobilizacións. Adiante! Adiante, sempre adiante, adiante. Adiante, sempre adiante, adiante. Adiante, sempre adiante, adiante, adiante. Y as veces son monstruos enormes que dan medo. E as veces son fantasmas que se meten dentro. Decidimos convocar unha folga en todo o ensino medio galego e unha manifestación en Santiago. Aí eu creo que hai que destacar do que foi o labor logístico a función de 3 persoas, Chiruca de Pontevedra, Bernardo, que nos lle chamábamos Buda, Bernardo Valdés, e Paza Braira en Vigo. Esta que era convocada por Plataforma Aberta, pois ante medios viu xente toda Galiza, calculase, non sei moi ben os datos ainda, pero calculase que hai unhas 25.000 persoas. Bueno, as reivindicacións da Plataforma Aberta Estudantes Galegos varían dende a galeguización do ensino, pasando por unha reestructuración total do plan de estudos, é dicir, un ensino que se sente máis realidade social, cultural e económico do país. A nivel estatal, o sindicato de estudiantes asina un acordo e comeza a desmobilizar toda a movilización que se producira e, bueno, a nivel dos medios de comunicación se comeza a vender tamén que xa está todo amañado, que os estudantes conseguiran o que quixeran, o que, bueno, evidentemente non era certo na altura. En Erga se produce naquel momento outro debate, que é o de como dar continuidade a aquel movimento estudiantil que ia moito máis alá das fronteiras do que era Erga. É daquela cando se comeza a falar da posibilidade de crear unha organización estudiantil estável de ensino medio que acabarían sendo pois un ano, 2 anos despois o cos comités abertos de estudiantes. Foi un pouco o xérmolo das estruturas actualmente existentes, tanto dos CAF no sentido máis amplio, cando a xente de ensino medio chegou á universidade e lle dou continuidade á fundación dos CAF, como, sobre todo, dunha estrutura para o ensino medio pois que naqueles momentos eran os comités abertos de estudantes. Na última etapa xa se apostaba directamente non tanto polo protagonismo de Erga como tal organización, sino
estando detrás desas plataformas abertas, detrás ou no medio. O papel de Erga nos CAF era aportar o punto de vista do nacionalismo a unha política estudiantil amplia. Era un momento da reconversión naval, da reconversión do campo, das grandes decisións tan negativas para Galiza que significaron a entrada no mercado común europeo e a necesidade de plantexar unha alternativa frente ao símbolo que dominaba a sociedade, que era o símbolo do PSOE e o símbolo da Rosa. Entón se decidiu, tamén porque as eleccións coincidiron na época que florecen as mimosas, de contrapoñer un símbolo frente ao outro. Un símbolo como a mimosa, que significaba a expansión, aínda que se cadra non caemos ou preferimos obviar aquelo de que era un símbolo foráneo, pero si foi un símbolo potente que nos permitiu facer un cartel precioso que naquele momento tuvo moito éxito, fondo negro, mimosa amarela, varios anos realizando a festa da mimosa en contraposición esas políticas dirixidas naquele momento polo Partido Socialista e, lóxicamente, apoiadas pola dereita. Cando vin a Lugo a estudar a Politécnica e vin a estudar forestais, daquela sí que xa me incorporei de novo plenamente ao movimento estudiantil, entrei nos CAF, xa fun eleita naquele ano representante na xunta de escola e a partir dese momento mantiven durante todo o período en que estudei forestais, mantiven a actividade e fun sempre representante tanto no claustro como na propia xunta de escola e mantivemos moitísima actividade. A verdade é que naquel momento a Politécnica aínda era Peritos, que se chamaba daquela, aínda mantiña moito movimento reivindicativo, moito movimento de carácter político. Bueno, pois ese movimento que se concretizou na Escola de Maestría de Ourense, na candidatura de Escola Nova, unha plataforma contra o autoritarismo da dirección do centro, pero que despois evidentemente tiña outros puntos que confluían co que era a liña dos CAF. Na elección de xunta de escola, nesa elección elexíanse 15 representantes do estudantado e esta candidatura conseguiu os 15. Pouco tempo despois, esa situación chegou a posibilitar que a dirección se viñera abaixo e conseguir ese objetivo. Aí estaba tamén Erga, quero dicir, non Erga como tal, Erga estaba actuante, non saía o seu nome máis que esporádicamente, pero si é certo que todo o mundo sabía que Erga estaba aí e que Erga ademais propiciara ese tipo ou apoiaba esa estrutura, que era unha estrutura obviamente plural e aberta, na que estaba alumnado de todo tipo, pero con eses obxectivos moi claros. Erga formaba parte do BNG desde a súa creación en setembro de 1982. Erga como organización participa na creación do BNG, ten presenza directa no Consello Nacional e na permanente do BNG e despois nas comarcas e nas localidades, asumindo que, que o estudantado temos unhas peculiaridades da nosa vida, do noso estudo, pero dentro das posibilidades sempre participábamos na vida do BNG e tamén, que non se fala moito, na vida do sindicalismo nacionalista. Inicialmente en Erga non se nos pasaba pola cabeza disolver Erga e crear Galiza Nova. É certo que na terceira Asamblea Nacional do BNG se aprobou nos textos que o nacionalismo galego, é dicir, o BNG tiña unha eiva, por así decilo, que era que había moita mocidade que tiña o BNG como referente, pero non había unha estructura da mocidade a nivel nacional. Fora do ámbito de Santiago, que era un ámbito fundamentalmente estudiantil, noutras comarcas si tiñamos xente moza que non era estudante e que non atopaba na estrutura do bloque unha solución adecuada para a súa necesidade. Si había grupos de mozos do BNG en distintas comarcas, si existía Erga, si existía a UMEG, pero eran as mocidades da UPG. E a necesidade que se vía de que tiñamos que estar organizados e que tiñamos que constituir unha organización xuvenil dentro do BNG para traballar nese ámbito e para desenvolvernos nese ámbito. E unha vez se aproba na Asamblea Nacional do Carballiño ese texto, é o quinto congreso da UMEG en 1987 o que decide abrir o debate. Colleitar esperanza.
tocou tamén renovar ánimos, renovar ilusións, abrirse a novas experiencias, a novos debates. Temos que empezar a falar de problemas laborais, como cidade, iniciativas de carácter asociativo, de promocionar determinado tipo de autoorganización entre a xente nova na sociedade, de poder estar atento ás novas experiencias e tratar de incorporalas ao nacionalismo. Ademais, a propia consolidación dos CAF no que era o ámbito universitario tamén convertía en inadecuada a estrutura de ERGA. ERGA xa non tiña o papel, digamos, de organización meramente estudiantil reivindicadora de problemas concretos de carácter sindical vinculados aos estudantes, que eso era algo que estaban asumindo os CAF. A gran transformación do movimento juvenil nacionalista, o gran avance, foi a decisión de abordar todos os campos a través de Galiza Nova, e foi, eu creo que pola xente que estábamos no nacionalismo dun xeito organizado, asumido plenamente e participando de unha maneira importante. Pasamos de asambleas de ERGA, onde éramos 4 ou 5, a ter asambleas de Galiza Nova de 15, de 20, de 30 persoas, non? Eu creo que foi o paso máis importante que se deu naquele momento, non? Unha das loitas desde sempre de ERGA foi pola súa legalización. Tentámolo diversas veces e se nos deron as contestacións máis estranas. Desde que no marco legal do Estado español non existía a figura da organización estudantil, até despois, a mediados dos anos 80, que ERGA, para legalizarse, tiña que estar adscrita a algún centro determinado, é dicir, tiña que ser unha asociación estudantil dun centro. A legalización de ERGA era unha cuestión importante, igual que a legalización do conxunto das organizacións nacionalistas, porque non había ningunha razón obxectiva para manternos na ilegalidade mentras se estaba legalizando a outras forzas políticas, non? Na práctica, iso que equivalía era unha criminalización do nacionalismo, non? ERGA decidiu ir directamente falar co ministro, con o ministro Luis González Seara, penso que era, e recoñecendo aos compañeros que para nos legalizar tiñamos que suprimir, tiñamos que desterrar o que era a palabra revolucionarios. 6 anos despois volveron contestar que non. E foi no ano 88 cando voltamos a tentar a legalización e eu teño claro que fomos legalizados porque xa existía a nivel estatal organizacións vinculadas ao poder, fundamentalmente vinculadas ao Partido Socialista, que estaban legalizados e que lle interesaba ao poder que se legalizaran. De todo o nacionalismo é a organización que máis tardou en ser legalizada. Moito. Houve moitos cambios no ensino, bueno, en toda a sociedade, pero evidentemente no ensino, que foron moitos deles impulsados polo traballo da ERGA. Eu teño clarísimo. Eu creo que a valoración que fan hoxe todas as persoas que voltan a ollar atrás para ERGA, que foi unha peza clave na construción do nacionalismo contemporáneo e particularmente como escola de cadros. Foi por moitas razóns. Apareceu nun momento de forte contestación política nos últimos anos do franquismo, de implicación da mocidade na defensa das liberdades, na defensa do país, na defensa da lingua, da cultura. Foi tamén porque ERGA foi capaz de facer análises correctas de cal era a función do ensino nunha situación colonial. Foi capaz tamén de trasladar esas análises a sectores amplos do estudantado. Eu sempre compararía a ERGA como un río. É dicir, eu creo que ERGA representa o nacemento dun movimento estudantil novo que vai iniciándose dunha forma con moitos obstáculos, sobre todo no seu comezo, que está moi condicionado pola orografía, que para mí representa, nese caso, os condicionamentos que outras organizacións, digamos, lle poñían ao seu propio funcionamento, que a veces influía en demasía, pero que ao final desembocan, xunto con outros ríos, para min, no que é o mar que representa os comités abertos de facultade, é dicir, algo máis amplo,
máis aberto, máis fondo, pero que non sería posible sin toda esa confluencia de ríos que van representando non só Erga seguramente como a máis potente, sino tamén toda outra serie de forzas e de individuos e de persoas que naquel momento consideraban que un movimento estudantil galego tiña que ser, ademais, casi un xérmolo dunha visión nova sobre como construir unha nova sociedade galega a través dunha unión de forzas, a través dun traballo conxunto, a través dunha visión moi ampla na que todo o mundo tiña moita cabida. E eu creo que iso para o nacionalismo foi, por exemplo, unha visión importante que, ademais, dado que moitas das persoas que conformaron os seus cadros foron pasando por Erga e logo polos comités abertos de facultade, tivo a súa vez unha grande influencia nas organizacións políticas nacionalistas. Unha xeneración que se formou en grande medida nas asambleas de Erga, nas reunións de Erga, nos debates que Erga dou no mundo educativo. No traballo de colaboración cos comités de axuda a loita labrega, co impulso de organizacións veciñais, co impulso de organizacións culturais, etc., eso fixo que moitos dos militantes de Erga tuvesen que desenvolver unha actividade política moi diversa e moi fundamentada e proporcionar e adquirir moitos argumentos para a batalla política, para a batalla práctica, para a batalla reivindicativa, para conseguir ganar a moita xente e facer un proselitismo riguroso, un proselitismo argumentado, un proselitismo, ademais de exemplo tamén de convicción, fixo que moitos dos seus membros se acabaran convertindo posteriormente en cadros políticos. Eu sempre recordo un gran militante de Erga e amigo, Pepe Miranda, que falaba da famosa xeración Erga. A xeración Erga que supuxo que despois, pois moita desta xente que estivemos aquí, que estivemos en Erga naquel momento, foi xente que despois estivo facendo país, pois que son xente que despois estivo en política, xente que grandes escritores, xente que está trolando do país, e moitos deles proceden daquela famosa xeración Erga. Vivir con certa intensidade aqueles anos en Erga, eu creo que marcou de xeito bastante profundo a grande maioría da xente que pasou polas súas filas, non? Que Erga foi unha gran organización, que nos abriu a vida adulta a moitos, que nos abriu ao nacionalismo e que mereceu a pena todo o tempo. Terra clara e escura, ingrata e nobre, terra probe, sinxela e complicada, raíz nativa teito que nos cobre, na indiferente xorda patria amada. Non podemos dormir aunque a canseira nos peche o corazón, ollo semente. Temos que despertar en esta xeira, berrarlle a todo mundo, a toda a xente. Temos que encamiñarnos pro albor e andar por